Militei no sindicalismo naqueles tempos tan maravillosos en que se eras sindicalista tiñas todas as ventaxas. Podía deterte a policía, podían levarte á jefatura superior, terte aguiñado todos os días que lles dera a gana, tiñas o Tribunal de Orden Público que fundaron dedicado a nós, aos traballadores, e todo isto. E despois deixei a militancia sindical cando nos primeiros anos da democracia, non? Xa sei que cada un fala da festa como lle foi, pero eu quero dicir que xa daquela, cando as comisións obreiras eran un movimento unitario antifranquista, con correntes e tal, xa daquela o Partido Comunista tiña pensado crear unha estrutura burocrática porque o seu modelo era o modelo da Internacional Comunista, na Unión Soviética daquela había sindicatos que obedecían ao poder, na China tamén hai sindicatos, ese país comunista tan de vanguarda, donde os sindicatos están ao servicio do goberno, e o goberno está ao servicio do capital, porque din que hai que desenvolver o capital para chegar ao comunismo en un momento dado, non? Fantástico. Quero dicir que habería que ver críticamente todas estas cousas. Críticamente na historia tamén, porque xa daquela, o Partido Comunista aspiraba a destruir as comisións obreiras e constituídas nun sindicato obediente a eles. Daquela, xa, o Partido Comunista tiña unha cousa que non existía, pero que a explicaban nos papeliños, que lle chamaban oposición sindical obreira, que era os panfletos que facía o Partido Comunista para chamar a movilización dos traballadores, que non parecera que era o partido, que tal. E o traballo que fixeron daquela foron os preámbulos do que hai hoxe. O que as comisións obreiras doxe xa eles estiveron fabricando hasta aquela. Daquela houbo, cando chegou a liberdade sindical, eles constituíron a Comisión Obreiras un sindicato, dirixido por Marcelino Camacho, que agora se reivindica como gran loitador. Por certo, traballaba na Perkins, Marcelino Camacho, xunto con Julián Ariza. Esa fábrica non fixo unha folga en toda a dictadura. Eran dous burócratas xa. O ser detido non che converte en unha persoa inteligente. Bueno, eso estaba aí xa, e había outras correntes. Despois de eso, houve moitos intentos de reconstruir o sindicalismo e tal. Quero dicir que todos foron da mao da esquerda revolucionaria que militaba en partidos comunistas de diverso pelaxe. Por dicirlo, eu militei primeiro no Front Verde de Cataluña, xa ninguén se acorda de eso. O Front Verde de Cataluña formaba parte da Federación Frente a Liberación Popular, Euskadiko Socialista en Batasuna, e o Front Verde de Cataluña. No Felipe. El Felipe. Felipe, que chamaba. Máis conhecido como daquela por Felipe. Daí naceron depois os trotskistas, que de España non sabía o que era. Naceron despois do maio do 68, na universidade, naturalmente, como casi todo daquela. E as organizacións políticas da esquerda daquela seguiron coa concepción do sindicalismo máis ou menos similar a do Partido Comunista da Terceira Internacional, que penso que hoxe ainda pervive. A CIGA ten como partido dirixente o PGA, a CUT penso eu que ten como partido dirixente a FPGA, e cada un ten un partidillo dirixente e reproducimos a mesma coña. Entón, despois falamos todos de unidade. Pero as cousas non foron así. Se miramos a historia, que parece que a historia empezou cando nacéramos nós, non? Por iso eu falo de cousas máis vellas. Pero antes de nacer nós, había movimento obreiro e houve sindicalismo. E España tivo unha historia moi interesante en materia sindical. Aquí houve dos grandes sindicatos, que era o UGT, que foi formada polo Partido Socialista, e a CNT, que foi formada por anarquistas. Toda a corrente esta leninista, a cual eu perteñecín
miña xuventude, mentras tive actividade política activa, digamos. Tivemos un desprezo extraordinario a esa experiencia. Pero o Partido Socialista, que se fundou en España, surdiu cando moitos socialistas tiñan montado casas do pueblo. Nas casas do pueblo se enseñaba a leer aos traballadores, se enseñaba a leer e se enseñaba a emancipación. E os anarquistas crearon tamén núcleos, cooperativas e tal, onde se enseñaba aos obreiros. E despois de aí, os traballadores formaron os seus sindicatos. E despois de miles de sindicatos, a CNT se forma coa coordinación de centos e miles de sindicatos que se xuntaron nunha confederación. Inventaron unha cousa que de Europa ainda non estaba inventada, que era o sindicato único. Daquela, os sindicatos que había eran sindicatos de oficio, co cual era moi difícil organizar os traballadores. Os albaneses hicieron os seus sindicatos, os carpinteros os seus, e tal. E a CNT inventou que hai que romper os sindicatos de oficio e montar sindicatos de centros de traballo. Casi nada, no invento. Ainda as trade unións non funcionan deste xeito. Ainda. Se inventou eso. Un sindicato que se decía que era político, que non tiña partido, de dirección política, era certo. Iso de que non funcionan os sindicatos sin partido, miremos a historia da CNT en Cataluña, o 18 de xulio, hubo un golpe de Estado fascista e os militantes da CNT colleron as armas, colectivizaron todas as empresas de Cataluña, todas, puxeron en fuga os empresarios e controlaron as empresas. Vamos a ver, iso sí era facer política. Quixeran hoxe os sindicatos máis leninistas do mundo ter a visión política que tiñan aqueles anarquistas. Todo eso nos, cando digo nos, me refiero a toda a esquerda leninista, ao cual eu pertenecín toda a vida, o despreciamos. Pero hoxe estamos nunha situación, como se decía, de unha gran dispersión, porque os traballadores non se fían dos sindicatos. Claro, faltaría máis que se fiaran, tan idiotas non son. Poden estar despolitizados, pero non son pagos. Son traballadores, non idiotas. Claro, se fían dos sindicatos. Pero, ademais, mudaron outras cosas de entón aquí. Na época da dictadura, eu participei na creación da primeira Comisión Obrera de Barcelona, que era maquinista terrestre e marítima. Por certo, éramos xente nova, aprendices, que non estábamos no PC. A lei non lles gustaba isto moito. Porque iso de a base non é de agora, non lles gustou unha puta vida eso. Eles tiñan unha vocación de burócratas, xa que hoxe a teñen realizada. Se hoxe non hai militancia dos partidos políticos nas fábricas, é moi fácil de explicar, porque están todos enchufados, basicamente na administración. A que sae un da fábrica sale quitando, porque a lei te explotan. Entón, teñen unha máquina para facer carreira, que é o que construiu a transición. Bueno, o que quero dicir é que se agora hai esa dispersión, e como os traballadores siguen tendo problemas, e cada vez máis, cando teñen un problema, tenden a poñerse de acordo, que é o que deu orixe á existencia dos sindicatos. Entón, como o que hai non lles vale, pois resulta que se espabilan a facer o que poden. Pero hai algunha organización de esquerda que teña a perspectiva de construir en base a todo isto que está a pasar, de reunir e dar instrumentos aos traballadores para que se coordinen, se organicen e creen unha organización forte? Penso que non, porque a maioría teñen suficiente con ter un pequeno grupo de influencia para o partidiño que ten ali a disposición uns cuantos traballadores neste sindicato que controlan. Entón, aquí estamos aínda a facer o principal traballo, que é... Pero hai que facelo mirando a historia. Alguén o fixo antes. E despois hai outra cousa, claro. O máis cómodo é traballar con aqueles sectores que están explotadiños, pero tampouco tanto, verdad? Como proliferaron os sindicatos na administración. Cando a dictadura non se movía ni Dios nas administracións, Quen salía a rúa a manifestarse era a metalurgia, a construcción, o naval, as empresas.
esas empresas foron domesticadas polos sindicatos, domesticadas, literalmente domesticadas, de xeito vergoñentos, non? Eu coñezo as experiencias de Barcelona. Na SEA de Barcelona, as comisións obreras e a UGT teñen pactado desde anos coa dirección da empresa que todos os traballadores que entren en momentos de flexibilidade, produción, son os seus fillos, e pactan as listas. E pactan as listas de cando hai un ERE para despedir aos traballadores afiliados. O último ERE fai 6 anos, fixeron as listas, comisións do CXT, e despediron a todos os afiliados da CXT. Esa é unha práctica cotidiana, non desde agora, ni desde o 90, desde que o Partido Comunista de España meteuse no movimento obreiro e o burocratizou e chegou a un momento e pasou como foi que o tipo do PP, como que foi o Larucho ese, secretario xeral de Comisións Obreras, chegou a ser elexido en comisión. Pero que pasaba? Que pasou? Como pode ser? E que por diante do Partido Comunista, porque estiveron toda a vida predicando que hai que ponerse de acordo con sectores máis razoables da burguesía. Eso predicaban xa cando a dictadura, xa predicaban eso. Bueno, non me quero enrollar máis porque falo demasiado. O que non hai, e había que empezar a pensar, é como que estrategia hai para todos esos traballadores orfos que non teñen organización, xutalos. Iso non se fai en 4 días, pero había que ter unha estrategia. Depois hai outra cousa. Se fixeron 1000 teorías, todas tamén a partir de partidos leninistas, 1000 teorías de que agora a situación é moi diferente, hai que ser moi inteligente para entendela, porque xa non existe o proletariado, como existía antes, porque as transformacións sociales foron a hostia. Bueno, iso é insultante, vamos, porque que non existe o proletariado. Hoxe a xente ten menos dereitos que tiñamos nós. Eu traballei 50 anos, estou xubilado. Coticei 50 anos. A mitad da miña vida foi na dictadura. Hoxe non hai xente nova que poda garantir que chegue a xubilarse cotizando. Entón, hoxe hai unha explotación, hai un proletariado. O que pasa é que o proletariado está tan alonxado dos sindicatos que antes entra en Vox que nun sindicato. Porque os méritos que fixo esta esquerda de nome chegaron hasta aquí. E aínda, eu vivín como pasábamos en comisións obreras e UGT na fábrica, e lle dicían a xente, a ver, mira, vouche dar aquí este fruto. Non, que ti non eres da plantilla, eres dunha subcontrata. Ese xa non era obreiro. Iso é práctica cotidiana, o de non estás afiliado. Porque nos sectores máis explotados se están organizando de outro xeito. Que son as Kellys? Son traballadoras de toda a vida, explotadas, e non caben no sindicato, non caben. Por que no sindicato? Porque non poden negociar por arriba, o que negocian por arriba foi ao revés. O que negocian por arriba é facilitar a patronal que cree os seus propios sindicatos para negociar a explotación das traballadoras. E cada sector explotado ten que espabilar, fuxir desta estructura do Estado, que son os sindicatos, para defender os seus intereses. Entón, claro que mudou, porque mudou que antes, digamos, eses sindicatos, como iso da UGT, organizaron o que se deu en chamar a aristocracia obrera, os traballadores con mellores salarios, con estabilidade no emprego, na administración pública, carallo, que non se mover un dedo, donde hai unha concentración de fachas extraordinaria, e resulta que tienen unha conciencia sindical, carallo. Mira por onde. E onde está a organización sindical dos traballadores máis explotados, do comercio, dos que non teñen horario, dos que teñen contrato eventual, dos que chaman para traballar 3 días, os que teñen 20 contratos ao ano, os que están no paro, todo isto, esqueceron os sindicatos, están ao marxe deles, están divorciados por completo, hai que facer outra cousa. Entón, iso é o conto, e entón, había que empezar por aí. E penso que seguimos casi todos
cos mesmos esquemas de antes. Ainda falamos de como transformar comisiones obreras e iso é preciso ser intransformable. E esos están tan colocados aí, crearon tan burocracia. Que proselitismo se lle fai a xente? Eu estou vivindo eso na administración. Cando se lle di a alguén, preséntate ás eleccións. Tanto comisións obreras como UGT, como algúns máis, lles di, preséntate ás eleccións. Sabes por qué? Porque se ven un despido, ti serás o último. E además, terás 20 horas ou 40 horas e podrás coller un fin de semana que terás 40 horas a vir e coller un ponte, que moeda común, práctica común, corrupción sindical. Por eso, a renovación nos sindicatos é aínda peor que caen os partidos políticos. A la que collen unha cadeira non a soltan ni pa Dios. Os comités de empresa son os mesmos, o mesmo comité de empresa que hai agora a maioría das empresas, son os mesmos que había fai 30 anos, hasta que se xubilan. Porque aí teñen un posto seguro, un enchufe de carallo, e tal, e se venderon, vamos. E esa é a estrutura do Estado capitalista. Como van a falar de transformar a sociedade esa panda de corruptos? Como van a falar de eso? Cando falan é mentira. Cando falan é para enganar. Pero como poden facer eso? Bueno, entón, o que falta, penso eu, é unha estrategia para construir organizacións obreiras. E casi sempre, cando se construye desde cero, hai que empezar por abaixo, con todos os defectos. Que son organizacións parciales, claro. Que son pequenas, claro, que as grandes están vendidas. Que só miran o seu interés de grupo, claro, porque os outros non miran o interés de grupo, os outros miran o seu sillón, e xa está. Entón, é moi fácil decir o que falta, verdad? É máis difícil decir o que hai que facer, pero penso que hai que empezar a pensar en que estrategia se fai para organizar os traballadores na defensa dos seus intereses cotidianos e inmediatos para liberarse, que o que se fixo toda a vida, que o que se chamou sindicato. E iso eu non o vexo, ni por parte da CIGA, ni por parte da CXT, ni por parte de Dios. Xa non me toca a mí, porque tamén fomos que pensei que o sindicalismo se construye desde o tajo, desde o posto de traballo. Estou xubilado, felizmente, non me collen ni zapatero ni aznar, ainda teño pensión, vemos que fan os socialistas comigo. Bueno, cando me toque, entón aplicaremos os coñecementos antigos e xa está, non? Pero penso que a cousa está aí. E despois, atopo que de xulgado de guarda que nun país que os sindicatos chegaron a construir poder popular e socialista, a UGT, esa que non fixo nada, que non tuvo ideoloxía, a UGT en Asturias tiña unha mina, propiedade do sindicato, nos anos 20, e ali formaba os seus cuadros, porque eran conscientes de que o sindicato tiña que acabar xestionando o Estado. E a UGT, xunto coa CNT, en Asturias, creou a UHP, Unión de Hermanos Proletarios, que foron os que fixeron a Revolución do 34. E, bueno, iso está aí, experiencia, o fixeron os nosos avós. E nós andamos aquí mirando o que dixeron uns señores, que parece que lles foi ben algún tempo, que se chamaban bolcheviques, algún tempo, porque despois a Unión Soviética, mira que bonita está. E o Partido Comunista da Unión Soviética, agora nas eleccións, pacta cos nazis. E nós parece que seguimos por eses esquemas mentais. Vale.